Imos coa información deportiva. Un solitario gol de Sera permite ao Cidade de Ribeira seguir soñando co playoff de ascenso. A vitoria ante o Arzúa deixaos a 4 puntos do Santierso, tendo aínda que disputar mañá un partido crucial ante o Lalín. 3 puntos de ouro para o Cidade de Ribeira, que se mantén na loita pola fase de ascenso. O encontro ante un descendido Arzúa tornouse máis complicado do que esperaban, tendo que aparecer Sera a falta de só un minuto para anotar o gol do triunfo. O partido comezou marcado pola igualdade entre equipos, unha igualdade que fixo o entrenador visitante ter que introducir no verde todo o talento ofensivo para poder ir polos 3 puntos. Con todo, quen apareceu entre o resto para anotar o gol da vitoria non foi un atacante, senón un defensor. A falta dun minuto para o final do tempo regulamentario, Serafín enviou o balón ao fondo da rede para dar a vitoria a un Cidade de Ribeira necesitado dos 3 puntos. Un triunfo que os permite seguir soñando coa fase de ascenso. Agora, se queren manter viva a lapa de ilusión, deberán superar mañá un dos exames máis importantes do curso. Mídense no Cortizo o Club Deportivo Lalín nun partido que sempre está marcado pola tensión e que este ano suma o condicionante da polémica. Desacordos sobre cando celebrar o partido, negativas de cambio de horario ou baixas médicas foron os ingredientes dun encontro que se cociñou a lume lento e que mañá se servirá aos afeccionados no campo lalinés ás 12 da mañá. Unha data que, iso sí, volve a afectar ao calendario do Cidade. O 1 de maio era o día programado pola Futgal para a celebración das semifinais da Copa do Sar, que os do Barmanza deben disputar ante o Calo. Esta modificación do torneo ligueiro obrigou a Federación a adiar a cita de Copa, enfadando ao equipo de Teo, que agora ameaza con non presentarse ao partido fixado para o mércores 7 de maio ás 8:30 da tarde.